Vinde comigo que vos vou enseñar un par de trucos para comprades unha boa bicicleta eléctrica. Hola, bons días. Chámome José Manuel Oliveira e son o propietario de Bicicletas Oliveira. Vamos a dar 3 ou 4 conselliños, non? Para comprar unha bicicleta eléctrica, que ahora mesmo está raro que a semana 2, 3 bicicletas eléctricas que non se vendan, non? No mercado hai 3 ou 4 tipos de bicis eléctricas, por exemplo, tipo híbrida, como esta, que ven, por exemplo, xa con guardabarros, portaequipajes, luz adiante, luz atrás. Este máis ben de ciudad, pistas, camiños. Despois hai este estilo de bicicletas, que é unha bicicleta xa de montaña. Esta é prácticamente unha bici exactamente igual que unha que non é eléctrica, non? O que trae a maiores traiche o que é onde vai o motor e a batería. E claro, con respecto a unha bicicleta normal, esta bicicleta pois pesa 7 ou 8 kilos máis que unha bicicleta normal de montaña doble, entendesme? Doble suspensión. Bueno, ti a hora de comprar unha bici eléctrica o que tens que mirar é a autonomía que che ten a batería e o motor, non? Entonces, oye, tens que mirar sobre todo que sean marcas conocidas polo tema da hora dos repostos, pois para conseguilos o máis rápido posible e que teñas unha casa que te respalde por atrás, sobre todo polo tema de recambios e a hora de garantías, non? Porque veñen por aquí moitos clientes con bicis que son marcas que compraron pois a través de internet que non son conocidas e a hora de repostos de batería e de motores ao final non das encontrado nada por aí. Normalmente aconsello a xente pois cada 4 ou 5 meses pois pasar polo taller e actualizar tanto batería como motores e mirar, oye, revisar o tema dos frenos, cambios, etc. E acordadesvos que as bicis é un medio de transporte pois que non contamina e axúdate a facer deporte e a manterte mellor en forma.